Os servizos sociais e o emprego son os dous piares sobre os que se sustentan os orzamentos do Concello de Lugo para 2012. Os presupostos medran un 1,8% e acadan os 91,9 millóns de euros sen aumentar a débeda. Isto é posible grazas aos axustes feitos en exercicios anteriores. Segundo os responsables municipais, non haberá grandes obras, xa que se priorizou a atención aos que máis sufren as consecuencias da crise. Para elaborar as contas do ano que ven, o equipo de goberno tivo en conta as necesidades máis importantes dos lucenses, e isto é posible grazas á boa situación económica do Concello. Nos permite garantir que os servicios sociais deste Concello, que o compromiso do Concello co emprego non se vexan recortados, senón que, como verán vostedes, se aumenten a pesar dos recortes da Xunta de Galicia. Como exemplo deste compromiso social, os responsables municipais destacan os 4,7 millóns de euros destinados á atención ás persoas dependentes e ás escolas infantís. Que non só son importantes as cifras numéricas, as cifras de euros que investimos, senón tamén as de persoas que atendemos con eses euros. 700 persoas dependentes, 240 nenos e nenas que acuden ás escolas infantís municipais. E outro dato moi importante, o gasto social implica tamén creación de emprego. No caso do Concello son máis de 200 postos de traballo directos os que xeneran estas políticas sociais. Ademais, 500 persoas participarán en programas de inserción profesional, en moitos casos con bolsa, e 100 recibirán orientación laboral e para o emprendemento. No ano 2012 adicaremos, como verán vostedes, recursos á creación dun viveiro de industrias, a promoción de produtos autóctonos do rural a través da Praza de Bastos. Contribuiremos a darlle o noso apoio ao sector comercial e desenvolver o potencial que ten Lugo nos sectores turísticos e cultural. Pero tamén se traballará noutros aspectos, como na mellora do abastecemento e saneamento ou na humanización da cidade, con máis de 4 millóns de euros para as obras do vello cárcere e do paseo interior da muralla. Aí está o plan Urban, con un importante volumen de fondos para o centro da cidade e a rehabilitación do casco histórico, pero tamén se van priorizar dende a área de infraestructuras actuacións nos barrios para que tamén aí cheguen melloras e cheguen máis calidade de vida. E para priorizar nunhas partidas, redúcese noutras menos necesarias. Poñovos varios exemplos significativos, como sería a reducción de 231.000 euros en distintos arrendamentos de maquinaria, edificacións de equipos de informática, de 91.600 euros en actividades diversas, de 85.000 euros en material de oficina ou de 100.000 euros en festas. Tamén hai unha rebaixa de medio millón de euros no gasto de persoal. En canto ás taxas e impostos municipais, incrementase un 3% correspondente ao IPC, agás o ciclo da auga, que será dun 5%. No 2012, a Reserva das Biosfera Terras do Miño, que foi a primeira declarada en Galicia, cumpre o 10º aniversario do seu recoñecemento pola UNESCO. Coincidindo con esta data, o organismo internacional evaluará a reserva que xestiona a Deputación para comprobar que cumpre cos requisitos exixidos para manter o seu recoñecemento. Na actualidade, a institución provincial traballa na redacción do Plan de Acción das Reservas Terras do Miño e os Ancares lucenses, o amparo dos resultados obtidos no marco do proxecto medioambiental Lugo 2, que cofinancia nun 70% a Unión Europea. Terras do Miño foi o escenario elexido polo Consello de Xestores da Rede Española de Reservas da Biosfera para celebrar un taller técnico sobre estes espazos naturais. Una reserva de biosfera hay que concebirla como un espacio de encuentro entre lo público, lo privado, entre el hecho cultural, ambiental, pero también hay que verla como un compromiso ético, personal, institucional, entre instituciones, y hay que concebirla también como una herramienta que posibilita transformar procesos y circunstancias que mejoran la sostenibilidad. O seminario foi o primeiro que organizou o Ministerio de Medio Ambiente coa colaboración da Deputación para adaptar a xestión das reservas da biosfera ás directrices da UNESCO. Dende a Diputación de Lugo, unha vez que por fin se constituíron os órganos de gestión das reservas da biosfera, tanto de Terras de Miño como da de Ancares lucenses,
pois é compromiso noso empezar a funcionar e a traballar na gestión das propias reservas. Un dos eixes fundamentales da política desta Diputación é loitar contra o despoboamento e o compromiso de xestionar a reserva é unha oportunidade única para loitar en contra deso, non? Porque xestionar reservas supón xestionar precisamente a poboación, non? Xestionar o medio no que se desenvolve a xente, non? Terras do Miño someterase o vindeiro ano a avaliación da UNESCO para manter o recoñecemento que obtivo hai unha década. Desde a institución provincial se está a traballar na elaboración das liñas estratégicas de actuación nesta zona e nos Ancares lucenses. Hay que elaborar un plan de acción al medio-largo plazo, en este caso sería de 10 años, con metas al corto y medio plazo que favorezcan la sostenibilidad en el territorio y la mejora de la calidad de vida de las personas. Y también hay que participar de ese contexto de red en el que se mueven las reservas de la biosfera, con ejemplos exitosos que hay en otras reservas que pueden ser trasladadas, por ejemplo, la de Terras do Miño, que es la que se va a evaluar. A xuntanza a que asistiron representantes das reservas da biosfera Terras do Miño, Ancares lucenses, Allariz, Babia e Ancares leoneses, concluiu coa asinatura da denominada Declaración de Lugo. No documento acordouse organizar un segundo obradoiro no que debería implicarse a Administración Autonómica e coordinar esforzos para optimizar a xestión das reservas. Outra conclusión importante yo creo que está clara la necesidad de constituir la red gallega. Eso es un tema que debería de sobresalir por encima. Galicia tiene un porcentaje de reservas importante a nivel de las 40 españolas que hay. Es motivo suficiente, más que suficiente, para constituir una propia red. Das 4 reservas da biosfera declaradas en Galicia, 3 atópanse na provincia de Lugo: Terras do Miño, Ancares lucenses e Río Eo, Oscos e Terras de Burón. Lugo viviu un ano máis unha festa de compras con moito glamour na segunda edición da Noite Aberta. Uns 80 establecementos comerciais e hostaleiros vestíronse de gala para ofrecer á clientela descontos, pinchos, sorpresas e música en directo. O obxectivo da iniciativa promovida pola Asociación de Autónomas de Lugo, coa colaboración do Concello e a Deputación, é a de dinamizar o comercio lucense e incentivar as vendas na campaña de Nadal. O alcalde de Lugo daba, ás 8 da tarde, desde o balcón do Concello, o pistoletazo de saída á Festa do Comercio. Acabamos de recibir o primeiro premio de España dedicado aos concellos por parte da Dirección Xeral de Comercio do Ministerio de Industria, pola colaboración que mediante o Plan Urban temos co comercio de Lugo. Sobre a alfombra blanca, en lugar de vermella, comenzaba a noite con moito glamour. Na Praza Maior as modelos luciron sobre a pasarela a mellor moda do comercio lucense, onde houbo oco ata para os máis pequenos. Mentres, os comercios participantes cunha alfombra blanca, un total de 80, ofrecían ata medianoite unha velada especial para a clientela. Unha rosa blanca dun 20% de desconto e un maniquí de carne e oso daba benvida de rum. Bueno, que estamos igualando Lugo a otras ciudades como Nueva York, Madrid, Barcelona, acaba de ser la de Barcelona hace 2 semanas escasas, y me parece una buena iniciativa, tanto para el comercio. Música en directo con DJs, cócteles e pinchos amenizaron a festa en varios locais, entre os que se puideron ver caras coñecidas como a da cantante lucense Lucía Pérez. Sí que aprovecharé algo para anticipar los Reyes y como todos. La verdad que esta iniciativa está muy bien, pues eso, para fomentar un poquito el comercio, sobre todo el comercio lucense, y afianzar un poquito también las relaciones con clientes. Agradecerles realmente todo el apoyo que nos han dado, bueno, a nosotros y al resto de las tiendas. Fidelizar clientes e aproveitar para captar novos. Hoy Lugo demuestra que es una capital gallega de la moda también, y creo que es un tema que los lucenses deberían de creérselo más, que muchas veces no se lo creen, y yo creo que hay muchos diseñadores de Lugo, muchísima gente de Lugo que apuesta por su ciudad, y creo que hoy es patente el ambiente que hay en la calle y que estamos teniendo en las tiendas, ¿no? Inxeño non faltou, con este mínico que se proclamou gañador da Mini Challenge o piloto lucense Alfonso Liste. Sorprendía na entrada a peluquería Luma. Es lucense, eso en primer lugar, y el motor nos gusta. Entonces, pues bueno, lo intentamos ayudar un poco durante el año y ahora nos está ayudando a nosotros estando aquí como reclamo.
Unha noite que se inmortalizou grazas ao traballo dun amplio equipo de profesionais e alumnos da Escola de Imaxe e Son da Fundación TIC. Pero sería impensable poder realizar esta noche sin la colaboración del Concello, con Carmen Basadra a la cabeza, y de la Diputación con la Fundación TIC. Todo el comercio le está muy agradecida porque en estos momentos su apoyo y su ayuda es fundamental e imprescindible para el pequeño comercio. Completaron a noite os desfiles polo casco antigo con roupa e complementos dos comercios e varias actuacións na rúa de música e baile.